Que tal están, señoras e señores? Van ser os argumentos dun novo programa do Traíñas en Xogo. Cuarta fin de semana de Traíñas en Galicia, no Cantábrico. Unha cuarta fin de semana que imos a debullar, como todos os domingos, ás 11 da noite, con dous convidados. Xa os pasamos a presentar dous convidados de excepción. O primeiro, a miña esquerda, Fran González, o adestrador de Chapela, flamante líder da Liga Galega na súa División A. Que tal, Fran? Moi boa noite. Boas noites. Bueno, de momento a tempada vai redonda para Chapela. Pois a verdade que sí, en principio un poquinho por encima das mellores expectativas que poderíamos imaginarnos a principio de tempada. Imos a falar con Fran, Liga Galega, División A, e tamén imos a falar con Liga Galega, División A, con Charly Suárez, o técnico de Perillo. Que tal, Charly? Moi boa noite. Boas noites. Perillo que vai segundo, xusto por detrás de Mecos, pero Perillo que vai de menos a máis. De feito, levabades ata o sábado 3 vitorias consecutivas, supoño que xa cumplindo obxectivos. Sí, a verdade é que, bueno, estamos conseguindo o nivel que esperábamos. A Liga é disputada, pero, bueno, é un punto de inflexión estas últimas 3 victorias, esperamos seguir ese camiño. Pois con Fran e con Charly comezamos o repaso a que foi a actividade nesta fin de semana. E comezamos co que acontecía na División A, nesa bandeira concello de Vilagarcía. Delaitemos unha tarde extraordinaria, primeira quenda na que estiveron Ares, Mugardos, A Cabana, Vilaxoán, campo de regatas. Fran, como estaba, que tal? Para min perfecto, o sea, as condicións inmellorables, pouca unha brisiña pero moi suave, creo que para calor que facía hasta agradecían os remeiros, e sobre todo o máis importante, sin diferencia no campo e que aí ganou que máis forza e que mellor o fixo, non? Un pouco foron as condicións desta fin de semana nas augas galegas, Charly. Supoño que en casi que todos os campos haberían... A verdade é que tíamos as mesmas condicións, exactamente a mesma, creo que a mesma temperatura, o mesmo vento, esta brisiña que se agradece bastante. Un día de potencia, de vatios. Moitos vatios, e aí na primeira quenda Vilaxoán foi a que máis vatios tivo, a que máis vatios aplicou, moi bo tempo, mandando sempre dende a primeira ciaboga. Non sei, Fran, se che sorprendeu, aí estamos a ver a Cabana facendo un gran tempo, completando o mellor resultado da temporada. Home, das regatas que se levan feitas hasta ahora, sí creo que marcou un pouco a diferencia de separarse un pouquiño dos seus rivais máis directos, non? Que Ares e Mugardos. Creo que estarán un poquinho sorprendidos despois da regata de hoxe. Sacoulle 18 segundos a Mugardos e case un minuto a Ares. Non sei, Charly, vos se xa estades igual pensando nun posible play-off de ascenso, se tamén lle estás botando un ollo á zona baixa desta División A. Todo fin de semana. Home, Cabana ten un grupo xove, pero levan anos traballando xuntos, levan 3-4 anos con un bo traballo. Pero a verdade é que os tres da baixo, o Mugardos, Ares e Cabana, é un grupo bastante igualado. A verdade é que ahora mesmo non podría apostar por cual me gustaría competir. Os tres teñen un bon nivel, e a verdade non sei que é o rival máis fácil. E aí temos xa, Fran, segunda quenda, foi a máis igualada de toda a temporada, igualdade máxima nos dous primeiros longos, estabades 3 traiñeiras en un segundo. Agardabas este comportamento de Chapela, de Amegrove, de San Bertolameu? Sí, a ver, considero que as diferencias entre os tres primeiros non son demasiado grandes. De feito, queda contrastado coa regata de Chapela, máis coa regata de Vilaxoán, que creo que foron os dous campos de regatas de máxima igualdade nas calles, non? Nunha ganamos por 2 e noutra perdemos por 1, o sea, esa é a miña lectura desas dúas regatas e as diferencias onde realmente podes ver a realidade que hai entre un equipo e outro. Non sei, chave o terceiro longo, a terceira virada, aí cando a Amegrove meteu 4 segundos a Chapela e 6 a Meira. No, a ver, a Amegrove escapouse no terceiro longo e nos recortamos bastante na ciaboga na última, nos volvemos a meter con eles na pelea e ao final na champa final foi onde se determinou ese segundo de diferencia, no chegar ao abrigo do muelle, pero sin máis, creo que fixen unha moi boa regata, nos rendimos ao máximo, quedamos satisfeitos da regata e sin máis que comentar ao respecto. Non sei, Charly, visto con perspectiva, visto de lonxe, como estás a ver os tres grandes favoritos, aínda que agora parece a peleixa cousa de dous, de Chapela e de Amegrove? Home, a verdade é que eu creo que isto é bo para o remo galego, porque a verdade é que na Liga pasada foi un dominio absoluto de Amegrove e creo que é bo que haya competitividade na Liga, de espectáculo, de gusto ver o remar.
A verdade que ahora mesmo non podía apostar por ninguno dos dous, porque creo que realmente Meira está un pasiño por debaixo, Chapela Megrove dá gusto velos. Aí os temos chegando, como foi apretadísimo ese desenlace. Fran, non sei se chegaches a soñar con apañar, con recurtar ese segundo co que chegou a meta a Megrove, nalgún punto do último longo. Sí, claro, a ver, eso sempre o levas na mente, o sea, no momento que eso notes é imposible ser competitivo. O sea, tens que salir a matar e a facelo o mellor posible, ainda que vais por detrás e ser peleón, non? O que si sabíamos que a regata era máis propicia pois polas condicións que son calma, máis propicia para Megrove e para Meira, non? Que son dos equipos bastante máis potentes que a nós. Aí temos a Fran, de todos os xeitos, Chapela, que conseguía defender ese posto de líder na clasificación. E imos a repasar o que foron os tempos desta bandeira. A bandeira Concello de Vilagarcía, a Megrove, primeira posición, 19 minutos 6 segundos, a tan só un segundo Chapela, a 9 Samertolameu, a 22 Vilaxoán, a 24 mellor resultado da temporada para Cabana, a 34 Cabo da Cruz, a 42 Mugardos e a 1 minuto e 14 segundos o equipo de Ares. E saltamos dende Vilagarcía ata Augas de Ferrol, onde hoxe pola mañá se viviu outra xornada apaixoante, outra xornada moi interesante de remo, unha primeira quenda, sobre todo, Fran, marcada polo erro na ciaboga de Vilaxoán que viña de facer unha grandísima regata en Vilagarcía, pero ese erro na ciaboga tomou por estribor, e ti dicíanos antes de entrar no programa que tal e como estaba o campo de regatas, era moi fácil, que era fácil. Sí. Sei porque é un sitio onde traballa moi forte a corrente, máis que en calquer outro lado, cando está na desembocadura dun río, e in enriba, pues, sumando ya a forza do vento, non? Como axustes un poquinho de máis, a veces é preferible querer perder un segundo que a ganalo, non? Son estes erros, Charlie, de terra trágame, diría. Sí, a verdade, diría o patrón de Vilaxoán. E desde terra ganas de matar o patrón, o piqueiro. Pero a verdade que ten razón, Fran, que usarme este campo fai casi, creo que 3 anos. É un campo moi complicado, moi incómodo, e creo que tamén con unha pequena diferencia entre calles. É un campo que a mí especialmente non me gusta moito, a verdade. Algún carreiro beneficiado? Igual o... No, igual para a dificultade que ten, o sea, correntes que por cambios de marea, o vento, é un campo difícil de remar. Aí está a victoria, celebraron como se fora unha victoria, unha bandeira prácticamente para o equipo de Mugardos. Sí, a verdade, creo que o merece, é un barco que está medrando, que ten xente boa, xente veterana, xente xoven, creo que se merecen tamén un premio así. E aí estaba quenda de honra, logo da victoria o sábado de Amegrove. Como plantexabades esta regata, Fran? Pois mira, chegou a ser claro, nós tiñamos 3 cruces en rojo para os campos, unha delas era en Ares, outra era esta e outra temos o sábado que ven en Mugardos. Son 3 campos que a mí non me gustan para nada, hai que remar, creo que se poden facer as cousas de distinta maneira. Nos hoxe quedamos da regata nosa personalmente máis contentos todavía, se cabe, que onte, o sea, o rendimento foi excelente, a remada me gustou mellor todavía a de hoxe que a de onte, non tuvemos máis que facer, o sea, remar e resignación. A Megrove que saiu fortísima dende o primeiro longo, nesa primeira ciaboga metíalle 4 segundos a Chapela e 6 a Samertolameu, segunda ciaboga 8 segundos a Chapela e a Samertolameu, e foi basicamente a diferenza coa que xogou de aí ao final. Estamos a ver a Megrove, Charlie, tamén a Chapela, dous equipos que marchan moi arriba. Que agardamos de Samertolameu? Dará ese paso adiante para chegar á parte final da temporada á altura destes dous xigantes do remo galego? Home, sempre se pode esperar algo de Meira, que é un club histórico, con bastante potencial, un barco que eu creía e creo que pode estar un pelín máis arriba. Estou convencido que xa a mitad da Liga, a principios de agosto, prácticamente tendo Teresa Herrera, podería dar un sustiño. Pero a verdade é que creo que ahora mismo os dos líderes son discutibles ahora mismo. Aí estamos vendo a chegada, entrando en liña de meta a Megrove, primeira posición, 9 segundos, sacoulle a Chapela e consegue recurtar as diferenzas á fronte da clasificación, a clasificación, Fran, que vai a estar emocionantísima ata o final. É o que prognosticamos un pouco os que o vemos de fora. Sí, sobre todo pues, o que che digo, non? O sea,
creo que as diferencias son mínimas e ao programa pois, pode ser hoxe. Por exemplo, un dos datos que me sorprenden moito, nos onte creo que peleamos de tú a tú con a Megrove, e hoxe non tivemos nada que facer. Se tuvera malas sensacións dentro do barco non tiría ningún problema en recoñecelo. A xente quedou moi contenta do rendimento que hubo a bordo, eu quedei moi contento de eso, mas xa che digo, da remada quizás máis da de hoxe que da de onte. Bueno, hai un dato que da primeira tanda as diferencias que hubo entre Mugardos e a Cabana e falan un pouco de si solo por ver as diferencias de onte respecto a hoxe. Imos escoitar os protagonistas nesta xornada de domingo. Para nosotros un quinto puesto es todo un regalo, teniendo en cuenta que, a ver, Vilaxoán trago baliza, normalmente está ganándonos todas las regatas, y más después de la regata de ayer, que bueno, pues ayer tanto Cabana como Vilaxoán nos sacaron un buen pedazo, y bueno, la tripulación estaba un poco baja de moral, aunque sabíamos que hoy podíamos hacerlo mejor que ayer, y claro, nada mejor que ganar la tanda para que la gente recuperara la confianza y estuviéramos todos alegres. Sabíamos que estábamos un peldaño quizás por debaixo dos demais, e pouco a pouco pois xa estamos recuperando ese peldaño. Bueno, a verdade é que este fin de semana pois marchamos contentos. Ademais temos o campeonato galego o miércoles, e isto nos ven pois para chegar con moita moral, ver as posibilidades que quizás podamos ter, tendo en conta que vai aparecer Tirán, que é un rival moi a ter en conta, e que a verdade é que xa lle temos ganas de temporadas anteriores. Esta foi a clasificación da bandeira Concello de Ferrol, a Megrove 20 minutos 17 segundos, a 11 segundos Chapela, a 13 a Bertolomeu, a 32 Cabo da Cruz, a 40 Mugardos, a 42 a Cabana, a 1 minuto Vilaxoán e a 1 minuto 16 o equipo de Ares. E esta fin de semana pousamos a nosa ollada nesa cámara subxectiva no equipo de Vilaxoán, un equipo que foi a cara xornada de sábado e un pouco a cruz xornada de domingo, pero un equipo, Fran, Charlie, onde se están facendo ben as cousas, e un equipo que vai a pelexar aí con Cabo da Cruz para ver quen acaba na cuarta posición. Pois se tiñan unha boa oportunidade de poderse poñer na pelea directa polo cuarto posto na Liga, non? Tiñanos cerca despois da regata de onte, vendo as diferencias que quedou Mugardos de Cabo de Cruz hoxe era o día para poderlle recortar, pero lles privou moito a penalización de haber collido hacia abajo por estribor. Charlie? Penso exactamente o mesmo, creo que lles pudo un poquinho a ansiedade, veron cerca o objetivo de poder coller a cabo, porque sí que le van facendo un bo traballo de 3-4 anos. Ahora mismo parece que quedaban un poquinho estancados nese quinto posto, pero viron a cabo cerca e creo que pudo un poquinho esas ganas. Creo que poden facer, sin dúbida. Creo que poner un pouco de emoción a ese nivel medio da Liga, porque creo que tamén Cabo con Gus está facendo un bo traballo. Pois aí víamos o equipo de Vilaxoán e agora imos a repasar o que é a clasificación xeral da Liga Galega na súa División A. Encabezada unha semana máis por Chapela con 52 puntos, a Megrove ten 49, a Bertolomeu 44, Cabo da Cruz 34, Vilaxoán 28, posto de promoción a Cabana 17, Mugardos 16 e posto de descenso Ares con 11 puntos. Pois, para min a regata máis especial foi no ano 2003, a clasificatoria na primeira xornada da Concha, na que saímos nunha calle complicada e, bueno, chegamos a boia fora cunha desventaxa moi importante. Entón fixemos unha remontada desas que se chaman épicas e a sensación foi, bueno, impresionante isto de pasar de equipos de alá, equipos que nunca competías con eles, e sempre teñen máis fama, non? E son millores, e ese día ganamos e tivo moito mérito. Para o noso equipo foi unha regata impresionante, inolvidable. Bueno, pues sin duda la bandera de Hondarribia del 2004 de la ACT, que la ganamos, y bueno, fue un momento especial y fue la única que tenemos de la ACT y bueno, es un recuerdo que va a quedar para siempre. No es fácil ganar una bandera de la ACT, sobre todo para un club modesto como el Cabo de Cruz, y va a quedar siempre en el recuerdo esa regata. Y además fue muy buena regata por nuestra parte. A que máis me marcou foi a Concha do ano 2008 con Castro. É a primeira vez que ganaba a Concha, queres que non, eso márcate, creo que de por vida.
Sintes non sei, inexplicable. Unha é remala ali xa o jueves e despois a regata en sí é algo increíble. A parte de ganala xa é inexplicable, é unha cousa realmente increíble. A miña regata especial foi en Tirán no 2010, na Liga CT, salimos na tanda de honor e íbamos peleando con Urdeibai e Orio, chegamos á última bolla, 4 segundos detrás de Orio e 7 detrás de Pedreña que iba na primeira tanda e fomos capaces de remontar e acabar a 12 centésimas deles e remar ali diante da afición e todo, pois iso quedoume grabado. Momentos de lembranzas, momentos que queremos recordar aquí tamén neste En Xogo Traíñas e agora pasamos deses momentos de lembranzas a momentos de presente. Imos coa División B e comezamos por esa proba que se disputaba o sábado. Campo de regatas na Pobra do Caramiñal, bandeira Concello da Pobra, un campo de regatas, Charlie, condicionado pola longitude. Sí, 5 ciabogas, 6 longos. Sí, a verdade é que, bueno, é a primeira regata deste ano que se facía así, bueno, pero é por condiciones do campo, non cabía máis, a verdade, bueno, moi ben organizado para a Pobra, pero, bueno, o problema é as 5 viradas, estás un pouco condicionado por un campo corto, por que ten un bo día o patrón e o piqueiro, se ten ben bo, o sea, faz boa regata, pero como teñan día malo, por moi ben que remes, nós tivemos sorte que o noso patrón estuvo moi acertado nas viradas. Na primeira bolla chegamos un poquinho atrás, pero nos meteu en regata e creo que foi a clave da regata. Fran, como condiciona para un adestrador ou para un patrón ti que tes esa dobre cualidade este campo de regatas, máis curto do habitual? A nós non é diferente, o sea, non me disgusta. Me disgusta que se tomen decisións cando se poden facer de outra forma. Se hai que facer 6 viradas, facemos 6 ou 10, o sea, se me dá exactamente igual. O que si me parece ou me disgusta e non me gusta moito é cando hai opcións de ubicar o campo en outros lados, entón aí xa non estou tan de acordo. Dirías na Pobra que hai outro... Sí, moitos, creo que hai moitos campos de regatas que son moi bonitos e simplemente con cambiar un poquinho a ubicación e cambiar certas cousas se poderían buscar moitísima mellora da igualdade nos campos. É unha cousa que non se ten en conta. Estamos a ver imaxes desa quenda de honra na que participabades, Mecos, Robaleira e Perillo, Faciana contra Faciana, Charlie, Robaleira mandou na primeira ciaboga, Mecos mellor na segunda e vos reaccionastes na terceira. Sí, non somos un club que sempre vai de menos a máis na regata, non somos un club explosivo na salida, pero sí que cando collemos un pouco a remada creo que temos ese pequeno plus. Xa te digo que tamén o que nos meteu na regata foi a primeira virada. Chegamos un poquinho atrás, fixemos moi boa virada que nos meteu a par de Mecos e a 2 segundos de Robaleira. E pouquinho a pouquinho, con o noso ritmo, que non é moi alto, pero que nos fai andar, pouco a pouco fomos metendo un poquinho máis, hasta que nos levamos a bandeira. Aí está a ledicia de Perillo e nos escoitamos a protagonistas. Un Perillo moi forte, a verdade é que o que era raro é que estivese a un nivel tan baixo as primeiras regatas, pero estábamos esperando, a verdade. E, bueno, nós temos moitos, digamos, que cousiñas que corrixir dentro do barco, estamos tardando un poquinho máis do que esperábamos en corrixir, quizáis porque o equipo non puido traballar xunto no inverno e agora estamos pagando eses pequenos defectos. E ímonos dende a Pobra do Caramiñal ata a bandeira Concello de Bueu, tamén con 6 longos e 5 ciabogas. Este é a primeira quenda con Coruxo, Cesantes, Rianxo e Esteirana. Esteirana que foi moi superior na súa quenda dende o principio. Como estás a ver? Sempre son o pato feo os da primeira quenda. Hai que falar deles, hai que louvar a súa actitude. Como se estás a ver, Charlie? Hombre, siempre es loable, sin duda. O sea, igual siempre es loable que Cesantes é o seu primer ano, que levaba moitos anos a sacar traíña. Hoxe fixo moi boa regata, ganou a Coruxo. Coruxo tuvo o fin de semana pasado outras boas regatas. O importante é que estes barcos saian e compitan. Eu creo que están competindo ben e na Guarda fixeron incluso Rianxo ganou bandeira.
Para mí están facendo moi ben. Aí estamos xa coa segunda quenda, Mecos Carreiro 1, Robaleira no 2, Perillo no 3, A Pobra no 4 e Morrazo no 5. Primeira Ceaboga, Robaleira, Mecos e Perillo no mesmo tempo. Segunda Robaleira cun segundo sobre Mecos e esa foi a tónica. Robaleira sempre marcando o ritmo dende o inicio. Perillo igual, Charlis, aí un pouco, non sei se confiada ou... Saímos un pouco dormidos, a verdade, hoxe. Creo que nos confiamos un pouco de máis, a regata de onte que fixemos un pouco parecido, de sair de menos a máis, deixando que o barco ande. Creo que reaccionamos tarde. De feito, esos tempos no último largo, Mecos nos levaba, creo que 8 segundos, e metemos 6. Reaccionamos tarde. Creo que somos demasiado cómodos, demasiado blandos na pasada e no ritmo. É un toque de atención. Creo que nos ven ben que estos pequeños para non relaxarnos. Fran, Liga B, hai que mollarse. Quen ves arriba, quen ves con posibilidade de ascender? No, a ver, eu creo que os 3 primeiros que son os que máis condicións teñen para facelo. Me sorprende un pouco o nivel de Morrazo. Creo que todos esperábamos un poquinho máis deles. Pero, bueno, creo que calquera dos 3 poden, aparte que creo que non hai as diferencias como para apostar por ningún en concreto, non? Hai a igualdade entre a zona baixa da División A e a zona alta da División B? Si hai. Igualdade? Sí. Ou hai que agardar a que compitan é que son cosas distintas, que eso é o detalle, non? Que o que está competindo sempre vai a ter un pouquiño, o que vai a intentar subir, sempre vai ter un pouquiño de si realmente ten un nivel suficiente como para gañarlle o de atrás, non? Hasta que te encontras no mismo sitio, sí, creo que é difícil comparar as dúas. Eu creo que hasta o Teres Herrera, que será que nos juntemos todos, aí se poderá ver, digamos, o nivel de... Son os dos termómetros, non? Que hai, pois a regata que fixemos en conxunto en Viveiro, a contrarreloxo do sábado, e a contrarreloxo que temos en Coruña, que é un pouco onde poden tantear as diferencias que hai. Obviamente é unha fecha clave para nós. Aí temos a clasificación na Liga Galega na súa División B. Mecos Mondariz 46 puntos, Salgado Perillo 43, Robaleira 41 con 37 a Pobra, con 30 Morrazo, 25 para Rianxo e para Esteirana, 16 para Coruxo e con 7 puntos cesantes. E aí, neses 3 primeiros postos, atópase o equipo da Guarda, o equipo de Robaleira, un equipo co que quixemos estar, un equipo curioso, un equipo de traiñeiras que non ten traiñeira. Chegou o día da regata. Os equipos inician os seus respectivos rituais para que todo funcione correctamente. E, lóxicamente, o Robaleira non ia ser menos. Os remeiros da Guardia ultiman a posta a punto do seu material para que a traíña se atope en perfecto estado para navegar. Aínda que, neste caso, falar do seu material non é de todo correcto. Dependemos de Meira ahora mismo, de Vilaxoán que creo que nos deixa os remos, de Mecos tamén nos deixa material, unha pica de proa ou deixou, pica do patrón é de outro club, pero bueno, agradecemos a todos. Atopámonos entón cun equipo de traíñas sen traíña. Os rapaces de Robaleira foron cambiando durante toda a tempada de embarcación, un feito que, segundo explican, non resulta nada cómodo para poder prepararse como é debido para competir. Hombre, un trastorno sempre é porque cambian medidas, referencias que tes no barco, te cambian, sí. Algo de trastorno sempre nos producía. Ahora que temos este barco, que en principio é hasta final de temporada, sí que non nos produce ese trastorno, solo vamos a mellor. Efectivamente, parece que se atopou por fin unha solución. O Robaleira decidiu alugar esta traíña a San Bertolameu para os meses que faltan de competición. Así, os remiros poderán adestrarse axustándose ás necesidades concretas que pide cada embarcación. Pero primeiro hai que conectar co novo compañeiro. Escollendolle o feeling, adaptándonos ao novo barco e desarrollando ahora medidas. Isto é unha cousa moi positiva. Xa temos a traíña nova e agora remar, remar e remar. O que queda claro con este caso é o bo ambiente que reina na Liga Galega de Traíñas, sen o cal non sería posible que equipos como a Robaleira puidesen gozar da competición. Moi boa xente, bo compañerismo entre todos, eu creo que é moi ben. E como entre as persoas, te podes levar mellor con uns que con outros, pero a relación global é boa. Eu penso que non hai ningún club que nos levamos, nin nós, nin entre nós, todos mal. Eu creo que non hai problema.
unha boa relación que xa existe entre os remeiros da Guardia e a súa nova traíña, que conseguiu a vitoria na bandeira Concello de Bueu e que, seguro, quererá repetir nas bandeiras regatas. Agora toca repasar o que acontecía na Liga San Miguel, na Liga ACT. Tirán, que chegaba a proba do sábado na cuarta posición, chegaba na quenda de honra en a proba que organizaba Pedreña, nese campo de regatas que se estreaba en Ribamontán al Mar. Se falamos de campo de regatas, ti coñeces, Fran, ben o campo tradicional de Pedreña, que era un campo que sempre recibía moitas críticas. Eu creo que, a ver, non podo opinar sobre o de hoxe, pero creo que só coa intención de cambiarlo e irte a outro te vas con todas as ganas do mundo. Despois te atopas coa lectura do que pasa ali en regata. Non teño todavía por ningún comentario, non falín todavía con ningún... Do que máis se queixaban era que da zona de embarque a zona de saída había case que 40 minutos. Eso pasou no seu primer ano na CT, cando remamos en Santander, fixose un primer campo diante do campo do Sardinero, e había que salir nunha praia que echamos peligros e botábamos 25 minutos remando para chegar ao campo. Bueno, falo que cemento. Sí, pero o problema é que cando acaba a regata é que non apetece tanto remar esos 25 minutos. Estamos a ver o resultado da segunda quenda, dous tempos extraordinarios, tanto de San Xoán como de San Pedro, e a Tirán tocoulle remar na quenda de honra, remar a carón de Urdaibai, de Hondarribia e de Kaiku. Resulta que cando rema en quenda de honra, Charlie, non sei se haberá causa e efecto, os resultados son peores. Falta lle dar ese paso adiante, ou Tirán está no sitio que ten que estar. No, eu creo que realmente é un barco de tanda de honra, sen dúbida. O sea, por menos para mí, por ganas, por remada. O que pasa que a veces tamén cando te encontras na tanda do medio, a motivación e as circunstancias psicolóxicas da regata é diferente, porque estás competindo para ganar unha tanda, te ves diante, é máis fácil remar. Cando ves que hai 2-3 equipos que te van gañando, que te escolas un poquinho, e aí é fácil que se metan barcos polo medio, que creo que é o que pasou a Tirán este fin de semana. Pero sinceramente, para min, por o traballo que está realizando, é un barco de tanda de honra. Unha lectura, Fran, interesante a que fai Charlie. Mellor ser cola de león ou cabeza de rato. Se queres ser león algunha vez, tens que estar aí. O sea, considero que aí é a mellor forma de curtir a xente, de formar realmente un equipo que poida aspirar a ganar cousas de verdade, non? O fácil sería estar na segunda tanda, ganando a túa tanda, todo moi bonito, e beneficiándote a veces incluso das diferencias que pode haber dunha tanda a outra e incluso ganar unha bandeira, non? Creo que tuveron opción xa de ganala sin ter que recurrir a esas cousas, pero donde realmente vas a aprender, tanto o entrenador como o patrón como o remeiro, é aí, o sea, estando cos mellores ao lado deles. Totalmente de acordo. Aí estamos a ver a Tirán, que foi cuarta nesta súa quenda, que foi sexta na clasificación en tempos compensados, foi superada tanto por San Xoán como por San Pedro, e esta foi unha das pelexas. A victoria foi clara de Kaiku, e despois a pelexa Hondarribia conseguiu gañarlle a segunda posición a Urdaibai. Védela de lonxe, non tedes oportunidade de vela en directo, pero supoño que estaredes a seguir a Liga ACT. Como estades a ver? Kaiku, Hondarribia, Urdaibai como terceira en discordia. Quen pode levar este ano a coroa? Home, eu apostaría, quero apostar por Hondarribia. Aunque creo que teño un moi bo amigo en Kaiku, que remou comigo moitos anos. Diego Hermo. Xa. Pero a verdade é que para mí me gusta moito a política e a forma de remar que ten Hondarribia. Ten unha política de canteira boísima, e a verdade é que cando collen o barco a favor de ola, para mí é o barco que mellor rema, sen dúbida. Fran? A mí, me gusta moitísimo como rema Hondarribia. O tema da política da canteira medio a venden, non é tal cual, porque cando non teñen 6 entrenadores de esquif, teñen 7, o sea, as cousas clariñas. Se fichan como remais. E despois o que sí creo que Kaiku ten unha plantilla tanto en calidad como en amplitud, como para poder estar a un moi bo nivel o sábado e o domingo, cousa que non está facendo todavía. Estamos a ver xa imaxes da regata de hoxe domingo, regata en Pasai do Nibane, das poucas que vai haber na Liga ACT, con 6 longos e 5 ciabogas. E aquí outro debate que vos quero abrir é esta nova traiñeira, este novo modelo que sacou a Milibia, o chamado Platanito,
así como se chama, que parece que nas Ciabogas consegue arañar algún segundo. Non sei cal é a vosa opinión, se a vistes, se analizastes. Esta foi unha regata na que dos 5 primeiros clasificados, 4 puxeron na auga o novo bote. Hombre, creo que Cortés ha dixo outro día que creo que o barco vira entre 2 ou 3 segundos máis rápido. Pero creo que ahora mesmo en mar eu non utilizaría, porque non me dá fiabilidade. O sea, non teño gusto de tela, pero creo que utilizaría en mar, utilizaría o modelo antiguo. En ría sí, en ría con esas 5 viradas, este fin de semana a mí me había venido perfecto. Había que facer aí un cambio, creo que ten Morrazo, ten o novo modelo. Sí, Morrazo máis lugar, o Semeira. Son as 3 da Liga Galega que tamén ten este modelo. Cal é a túa opinión, Fran? Sei que sen probala... Sí, é un pouco complexo. Non creo que haya tanto... O sea, hai diferencia, é máis rápida, sobre todo para o remero para o patrón tamén menos exixente a hora de facelo xiro. Pero eu recordo tamén cando estábamos todos competindo coa Cuesta e sacou o segundo modelo, era bastante máis complicado de virar co segundo modelo e todo lle tens que buscar a forma de competir contra eso. Evidentemente creo que ten unha pequena axuda, pero é un gasto moi importante para saber realmente se vai defender en mar. E creo que este ano na Concha nos van a despexar un pouco as dudas de quen poida comprala máis para adiante. Ou quen saca que traíña. Porque Hondarribia e Kaiku escollen segundo as circunstancias. Por eso che digo que che van a despexar bastante as dudas esas, e sobre todo que tamén hai un pequeno detalle que hai que ter en conta. Na Concha é unha ciaboga sola. E cando fasen as regatas en mar, as ciabogas non ten nada que ver como cando as fasen ría. É unha ciaboga sola coa confianza que che dá o modelo vello en seguridade, en estabilidade, ao mellor non optas por levar o modelo novo, entón non sei. Aí estamos a ver a resolución desta bandeira en Pasai. Todo o mundo fala dos vatios da forza da traiñeira de Kaiku, pero nos 2 últimos longos chegaron igualadas Hondarribia e Kaiku. En eses 2 últimos longos Hondarribia meteulle 6 segundos a traiñeira de Kaiku. Terceira foi Urdaibai, cuarta San Xoán, quinta San Pedro e outra vez repetiu a sexta posición a Sociedade Deportiva Tirán. E con estes resultados, así queda a clasificación xeral da Liga San Miguel, encabezada por Hondarribia 87 puntos, 85 Kaiku, 76 Urdaibai, e aí está a pelexa de Tirán por entrar nesa quenda de honra. San Xoán ten 68 puntos e Tirán Pereira 66. How are things on the West Coast? I hear you moving real fine. You wear those shoes like a dove. Now step those shoes, we'll go roaming in the night. But how are things on the West Coast? You keep it moving to your soul's delight. Yeah, today my heart swings. 9 de 2 equipos de traíñas do Concello de Moaña. O Meira e Tirán, San Bertolameu. Correcto. Cal son as cores das traíñas de Tirán e San Bertolameu? Azul e branca ou azul e verde e branca. Correcto. Cal son as 3 comunidades autónomas con máis tradición no remo? Galicia, o País Vasco e Cantabria. Correcto. Que unha ciaboga? É onde xiran na bola ao final, ao chegar, non? A bola? A boia. A boia, claro, onde dan a volta. Correcto. Cando se bordea a boia, por onde se deixa? Babor ou estribor? Por estribor? Non. Por babor. Por babor. Non era patrón eu. Cantas traíñas compiten en cada quenda nunha regata tradicional? 4, 5 ou 6? Creo que 4. Correcto. En que cidade se disputa a bandeira da Concha, a bandeira máis importante do calendario? No País Vasco, pero non sabría dicirte ahora mismo. Unha localidade? San Sebastián. Correcto. Un equipo galego que fora algunha vez campeón de España? San Bertolameu e Meira. Perdón, e Tirán. Correcto. Perdón.
En Galicia é habitual que as regatas se celebren en ría. Podería dicir algunha que se faga en mar aberto? En Galicia, ao Concello de Moaña. Non en ría, en mar aberto. Vale. Pois é verdade que eso non sei. O Teresa Herrera, na Coruña. Que por aí non contarlo moito. Ti és máis do sur que do norte, Iago. Claro. Que equipo galego conseguiu a mellor clasificación nunha Liga CT? Tirán, Mecos ou Cabo da Cruz? Tirán. Non, Mecos. Aí está Iago Aspas, que queda con 7 acertos. Mecos era o equipo que na Liga CT fixeron a mellor clasificación. Ben o sabe Fran. Segundo, sí. Que foi, eras adestrador e patrón. Bueno, sí. esa dobre faceta de Fran González. Que carraxe tería Fran cando contestaba iso Iago. Moitas grazas a Iago e moita sorte nesta temporada da súa estrea na Primeira División. E agora tócanos finalizar repasando o que aconteceu na Liga CT feminina, na Liga Euskotren. Tamén abrimos unha xanela para o que lle pasou o equipo das rapazas. Antes falabades de Mecos, que ten que conxuntar moitos remeiros de moi diferentes lugares. Bueno, as rapazas un pouco pasalles o mesmo. É unha combinación de moitas remeiras de moitos clubes e, bueno, ten moito mérito que estean ou que sigan gañando bandeiras, porque xa nos malacostumaron, Charlie, Fran, a estar na elite. Sí, bueno, a ver, teñen por un lado o handicap ese, non? Pero por outro tamén gañan que é moi difícil ter a xente de coa calidad que teñen dun mesmo club solo. O sea, teñen un problema por un lado, pero teñen unha virtud por outro. Entón, ao final, lamentarse do que non tes, creo que é unha pérdida de tempo. Tratar de minimizar os daños e tratar de mellorar o máximo posible no pouco tempo que teñen para adaptarse, de feito están demostrando ano tras ano que se están aclimatando ben xuntas e se adaptan á perfección, non? E de feito, os resultados que están tendo nos últimos anos. Sí, creo que estamos de acordo, pero creo que a de ter xente de calidade, cando xuntas, é moi rápido conxuntarse. Realmente se ve que teñen unha calidade extraordinaria e se ve que xuntan 2 semanas e o barco anda, de que eras son boas, seguro. E tamén outra vez o adestrador, creo que Beni tamén, de aquí un saúdo, creo que tamén está facendo un bo traballo estes 2 anos e oxalá este ano volva tamén hasta a Liga para Galicia. Victoria feminina na proba do sábado e victoria de Zumaia na proba do domingo. Un equipo de mulleres, non sei, Fran, Charlie, se este equipo está a ser un espello dentro das canteiras, dentro das categorías inferiores, se vedes máis rapazas enganchándose ao mundo dos remos, e isto propicia cousas. Debería ser así, pero a verdade que nos últimos anos creo que está mermando un poquinho o tema das categorías féminas. Ao mellor todavía non lle dan realmente a importancia do traballo que están a facer elas, non? Creo que hubo uns anos que fixeron moito empeño por sacar o deporte en categoría femenina para adiante e simplemente con esa intención xa hai que alavala, non? E a pena que non se poida traballar máis con máis os colexios e demais se poder introducir todavía máis cantidad de nenas a este deporte, pero bueno, pouco a pouco, supoño. Sí, é complicado, a verdade que é un deporte onde tradicionalmente non houbo e nos últimos anos creceu, pero a verdade é que eu falo do meu clube, levamos anos perdendo remeras. É unha pena porque a verdade é que dá gusto ver estas regatas, ver o nivel e ves que pouco a pouco se vai perdendo. Incluso na Liga Galega, xa ano pasado tiñamos embarcaciones, xa non se pode facer e a verdade é que é unha desgracia porque é potenciar o remo, que é o que todos nos gusta. Pois aí viamos nesa proba, nesas imaxes, a victoria de Zumaia na proba do domingo. Por menos dun segundo de diferenza veremos o que acontece o vindeiro domingo en Guecho, que haberá outra nova proba desta Liga Euskotren. My heart like a kick drum.
Bueno, pois ata aquí o repaso do que foi o mellor do mundo da traiñeira nesta fin de semana. Só nos queda agradecerlle a presenza a Fran e a Charlie. Unha pregunta para despedir. Fran, obxectivos para esta temporada teñen que ser ambiciosos os de Chapela. Me gustaría que puderan ser un poquinho máis. A pena é que a Liga, por exemplo, agora quedan 5 regatas puntuables e prácticamente a Liga se está disputando o mes de xulio. Pensar máis alá de mediados de agosto para min sería un error, porque estamos coa mismo hándicap co ano pasado, non? Co tema do CAT, coa invitación aos clubes galegos da Liga Galega. Creo que se recibeu esta semana, levan desde o ano pasado un contacto con eles pues para ver se cambian un poquinho o reglamento. Sabemos que é unha regata privada e que poden facer o que queren, non? O que non me parece nada ben, nin ben nin lóxico, non? De que teñan recoñecidas a todas as ligas con un mínimo de presentación e a galega nos teñan con un máximo de 3 participantes. É o mismo que se miden que podemos participar hasta un máximo de 300, o sea, é ningún. En función dos que lle fagan falta, chamarán a Galicia para completar o seu evento. Pues entón, non podemos planificar unha cousa que non sabemos se vamos a poder estar ou non. Pois agardemos que si se poida estar nesa clasificatoria da Bandeira da Concha o vindeiro mércores, por certo, ás 12 en Aguiño, o Campeonato de Galicia. Hai que aposta poderíamos facer? Vai estar Chapela aí á altura de Tirán? Eu creo que ese é un pouco hándicap para nós e para Megrove saber realmente o nivel que temos respecto a Tirán, non? Porque as regatas que se fixeron hasta entón non teñen o significado que lle poder dar ahora mismo. Entón, creo que tamén vamos a un campo de regatas que non temos referencias. Creo que a primeira vez que se rema ali, pensábamos un principio que iba a ser en Ribeira, onde se había remado xa algunha regata da CT, pero teño entendido que non, que vai ser en Aguiño, e a esperar a ver que nos depara o mércores, e sobre todo intentar buscar unha boa referencia con Tirán. E tamén para Charlie, que tamén van a estar presentes nese Campeonato de Galicia, que o que tedes... No, de feito non vamos a remar porque nos renunciamos. Sí, porque a verdade é que, bueno, non sei como se fixeron as tandas, quen as decidiu. Nos renunciamos porque consideramos que non debemos estar aí. O sea, creo que no Campeonato Galego deben estar a ACT e os 7 millores barcos oficiais da Liga, o sea, de Galicia, e oficialmente son os barcos da Liga A. O sea, eu non sei por que estamos mecos máis nós. Eu falei como presidente, nos non o merecemos. Eu creo que oficialmente hai outros barcos por enriba nós, e por eso nos declinamos ir. Bueno, pois tráenos aquí un pequeno agasallo, Charlie. Sí, é un regalo de noso presidente, de Enrique Martínez, que, bueno, creemos que este é un programa de remo, por tanto, debería ter un remo aquí en riba. El o fai, carpinteiro que fai estas maravillas. E a verdade é que un detalle para vos por potenciar este deporte que tanto amamos. Pois moitas grazas aos dous pola vosa presenza. Prometido que este remo vai a estar aquí ata o final da temporada. Moitas grazas, Fran, moitas grazas, Charlie, e a todos vostedes convidámolos á vindeira semana, 11 da noite, o domingo, en Xogo Traíñas.